Como xa ven sendo habitual, a Pobra volverase a converter este mesmo sábado 7 de setembro no escenario perfecto para acoller unha nova edición da exposición Olladas na Rúa. E agora xa chegamos a esta cuarta edición no que participan un total de 33. 20 son pintores e 13 son escultores. Un ano máis o Concello aposta pola arte como forma de expresión, así que en visite a vila este sábado poderá admirar de balde a obra de 33 artistas. Pensamos que é moi importante que a Pobra colla vida ca arte, non sempre que este encerrada nunha casa de cultura, en exposicións, porque creemos que a xente, se a ve na rúa, que colle máis vida. Cando se fai na rúa ten moitísima visión por parte da cidadanía, gusta moitísimo e creemos que é moi importante. Creemos que a Pobra por un día sexa un gran museo. Ademais de artistas da comarca do Barbanza, este ano tamén exporán nos Xardíns Valle Inclán pintores e escultores doutros concellos da provincia de Pontevedra. En pintura podemos contemplar óleo, gravados, debuxo, temos acuarelas, collage, acrílico. En canto ao tema de esculturas, pois traballan con diferentes materiales os artistas, desde pedra daqui da Barbanza, temos madeira, tanto de castiñeiro como de buxo, de chopo, policromada, en fin, que hai un selecto grupo de artistas, non? E no que podemos ver pois as diferentes técnicas cas que traballan. Durante a xornada do sábado repartiránse 400 folletos informativos nos que se explica a autoría e as características de cada obra. Tamén se poderá ler o prólogo a cargo de Manuel Cartea, da Asociación Cultural Barbantia.